Bueno, foi unha semana complicada, sobre todo no inicio, non? Creo que porque como se deu o partido de Coruxo, bueno, pues nos fixo máis dano do habitual, porque creo que, bueno, que estuvemos a moi bo nivel no primeiro tempo e acabou nun resultado que creo que é moi engañoso e que, bueno, nos fixo pues empezar a semana pues preocupados, non todos, porque bueno, pensamos que era un partido que tiñamos moi ben encarado para ganar ou para puntuar, non? O primeiro que entrou nun momento complicado, non? Para nós era, bueno, unha baza que tiñamos guardada ou pensada para un partido como estaba sendo, onde nós estábamos sendo, creo que superiores, onde o Coruxo tiña que, ou esperábamos que dera un paso adiante. Ese gol no minuto do segundo tempo cambia o escenario para o equipo e para Iago, non? Que entrou nunha situación totalmente diferente a que estaba vendo probablemente desde fora, nunha situación xa co marcador en contra, bueno, donde nos dou moita mobilidade, nos dou profundidade, intentou desequilibrar no último tercio de campo, que é un pouco que esperamos del, e creo que para él polo menos foi positivo sumar eses primeiros minutos de xogo. Sí, Beceiro é un futbolista que viña de xogar todo no Alcira, que xa tiña bo ritmo, tal vez ese parón de Navidad, non? Hasta que chegou ao Bergan foi o que nos fixo pensar que, bueno, que 70-80 minutos igual eran moitos para el en Coruxo, pero xa leva 2 semanas acumuladas de traballo, bueno, é probable que disfrute de máis minutos que o domingo pasado. Sí, bueno, todos os que están no plantel pues están dispoñibles, non só a salida de Adri durante a semana, que é un futbolista menos que temos no plantel, pero o resto están todos a disposición. Bueno, non é fácil de poder comentar isto hoxe, non? É dicir, por un lado estamos contentos do que fixemos no primeiro tempo de Coruxo, creo que, bueno, o nivel que dimos é moi bo, por aí podíamos repetir equipo, pero tamén hai que, bueno, pensar que o rival é diferente, o escenario é diferente porque eres local. Bueno, temos esa opción de Beceiro para entrar no 11, non só a de Beceiro, tamén algún outro futbolista que, bueno, que a fin de semana pasada se quedou fora por algún outro motivos, digamos, non deportivos, non? Sino, bueno, pues, o caso de Palomares por o desplazamiento que tuvo o viaxe e demais. Bueno, pode haber algunha variación, vámoslo a esperar ao último momento. Sí, un filial ao uso, xente nova, moita calidad, moito talento de medio campo para adiante no que é a fase ofensiva, un equipo con bons futbolistas, un equipo que creo que está medrando na clasificación e na categoría, non? Como creo eu que a moitos dos filiales, non? Equipos que cando teñen que estar moito tempo en fase defensiva, cando lles costa estar cómodos co balón, pois son equipos que normalmente baixan o rendimento. Eu creo que por aí temos que ir nós, non? Ser moi agresivos sin balón, buscalos continuamente cando teñamos para facerlles dano, e poñerles un partido moi incómodo para recuperar o balón e para cando o teñan, pois que non estén cómodos con esa confianza que fai que estes rapaces novos medren moito nos partidos. Bueno, varias cousas, o seu xogo interior de moitos futbolistas a nivel ofensivo, Masca, que outro día fixo 3 goles, un dianteiro tamén de moito talento. Bueno, eu creo que é un equipo moi equilibrado, que non hai grandes individualidades, pero que hai futbolistas que xuntos fan un bo equipo, non? No, o noso plan ten que variar porque non estamos conseguindo o rendimento que queremos, non? Entón ten que variar en algún aspecto, que non podes estar variando cada semana o 100% do que faz, non? Eu creo que temos que seguir dando pinceladas, seguir millorando e sobre todo conseguir a vitoria como locais, non? Frente a un rival que está por encima de nós na clasificación por 3 puntos, e que para nós sería moi importante terminar esta primeira volta tan irregular, non? Tan mala, polo menos con 19 puntos. O tema da inexperiencia é sempre complicado porque pódese detectar en algún momento de algún partido, pero tamén depende moito de que tipo de partido nos encontremos ou se xamos capaces de facer, non? Pódese notar en algún momento, pero tamén esa inexperiencia a veces se convirte en futbolistas moito máis atrevidos, moito máis valientes, digamos, con balón cando as cousas se van ben. Bueno, hai que ver que tipo de encontro temos enfrente, como somos capaces de metelos en dificultades, bueno, para que pese máis a parte, digamos, negativa ou menos positiva da xuventude e non ao revés. Creo que
que xerar en 45 minutos tantas ocasións de gol, polo menos 4 claras, nun campo tan complicado frente a un gran rival como o Coruxo non é sinxelo, que se non as aproveitas, bueno, a primeira que teñen eles, o primeiro tiro que non vai entre os tres paus é gol, así é moi difícil, non? Así que temos que mostrar a solidez que fixemos ali sin balón no primeiro tempo e mellorar a prestación ofensiva, é dicir, temos que facer gol para poder vivir de outra maneira, non un partido bo como o que estábamos facendo, non? Eu entendo unha final cando acabas e ganas ou perdes algo, non? Aquí xogamos outra vez 3 puntos, outra cousa que isto fora o último partido de Liga e fora definitivo para unha clasificación, pero eu creo que é un partido moi importante, o temos todos clarísimo, un partido sobre todo que nos ten que levar a esa puntuación de final da primeira volta de sendo mala, estar nunhos números razonables para mellorar na segunda volta, pero se o plantexamos como a vida ou morte ou como unha, pois eso, como a final, como que tes algo que ganar e moitísimo que perder, bueno, creo que sería un erro pola nosa parte. Partido importantísimo, partido clave para nós, sobre todo para nós, para na nosa casa e romper esta dinámica, pero hai que estar centrados, non estar excesivamente presionados para facer as cousas ben.